O viario principal, o que está coloreado en color amarello, é titularidade do Concello, é o viario que, polo que se entra neste ámbito que remata na Plaza de Armas e polo que discurren os servizos básicos, abastecemento, saneamento, pluviais, telecomunicacións, que dan servicio ás parcelas que están colindantes. Pois ben, os ámbitos que son titularidade da Xunta de Galicia son, como ben dicía a deputada, o PS5 e o PS6. No PS5, para que nos entendamos, é onde estamos licitando a explotación e a rehabilitación da cafetería para disfrute dos visitantes, e no PS6 é onde estamos urbanizando para a ubicación de distintos usos como esa residencia de maiores. Pois ben, foi no verán do ano 24, cando o alcalde e o presidente da Xunta de Galicia adoptaron varios acordos verbais. Un deles era recuperar esas instalacións da ETEA, e dende o primeiro minuto dende a Xunta de Galicia nos puxemos a traballar, fixemos unha xuntanza, un 18 de xullo do ano 24, o señor alcalde, o señor David Regades, o delegado da Zona Franca, e eu persoalmente como conselleira, e adoptamos un acordo verbal baixo a lealdade institucional a que nos debemos as administracións, que foi dado a coñecer ás administracións públicas. En ese acordo dicíamos que a Xunta de Galicia financiará o 100% da urbanización dese viario de titularidade municipal, a cambio, Zona Franca executaría esa urbanización e tamén un aparcamento subterráneo que explotaría económicamente, porque ten que ter rentabilidade económica para poder realizar esa actuación. O Concello de Vigo simplemente poría a disposición dos terreos da Zona Franca porque non quería poneños a disposición da Xunta de Galicia. Pois ben, dende ese momento, dende o punto de vista da lealtade institucional, dende a Xunta de Galicia, puxémonos a traballar arreo, trámites administrativos, trámites de intervención, trámites xurídicos. Efectivamente, en maio de 2025, no Executivo Galego, en Consello da Xunta, aprobamos ese compromiso, ese convenio consensuado polas tres partes e a dotación orzamentaria de nada máis e nada menos de 10,5 millóns de euros para que Zona Franca fixera esas obras de urbanización no viario titularidade municipal. Porque despois dese acto propagandístico e desa foto, sabedes que pasou? Chamaron o día seguinte, chamaron a Consellería para solicitar, por favor, que a conselleira asinase digitalmente o convenio. Menudo cuajo, pero por suposto, menudo cuajo. Pero saben que? No Executivo galego non traballamos para propagandas absurdas. No Executivo galego traballamos para os galegos e traballamos para os vigueses. Por iso, e con un exercicio infinito de paciencia, asinamos o convenio. Por suposto que asinei o convenio, porque o Executivo galego traballa para mellorar a calidade de vida dos galegos, porque o Executivo galego traballa para a recuperación dese ámbito da ETEA que representa esa Galicia calidade na que traballamos dende o Executivo galego. Gracias.